Galicia celebra aínda o Día de Rosalía. Despois de múltiples actos para todo este 23 de febreiro, en Padrón, na Casa da Poeta, acaban de dedicarlle un concerto e a clásica degustación do caldo de Gloria, símbolo rosaliano da épica dos humildes. Unha receita metida nun poema. Unha receita sacada dun poema. A receita do caldo de Gloria é a receita dada por Rosalía nese poema maravilloso que é Miña casiña meu lar. Vin de Santiago a Padrón cun chover que era arrollar, descalciña de pé e de perna, sin comer nin almorzar. Para mí esta receita, máis que o feito de alimentarse en sí, é un acto de gobernanza, porque ela, co que tiña aí, o que tiña na súa terra, o que tiña na casa, fixo unha receta. Co pouco que ten na casa, ou nada que ten, consegue darnos todo. Eu coido que é unha receta absolutamente contemporánea, non máis de 3 ingredientes, o vegetal manda. Fixen un caldo de Gloria que me soupo que la mar. Fixen un bolo do pote que era cousa de envidiar. Sobran os motivos para celebrar con alegría o Día de Rosalía. Con Rosalía naceu para Galicia toda unha esperanza. Toda unha esperanza. A 189 anos do seu nacemento, moi vivo o Día de Rosalía.